Non paramos de correr. A medio camiño peguélle 4 berros a Sandra para dicirlle que fose buscar a Salva, que o volvíamos a intentar xa. Pero xa de xa. Separámonos sen parar e eu seguín correndo cara ao mar. Ni me decatei de que aínda era de día ata que cheguei á beira. Pero doume igual. Mirei de redor sen moito escrúpulo e lanceime a auga. Estaba fría. Debín decatarme de que non levaba o traxe de neopreno cando cheguei á beira, pero non. Decateime cando xa estaba empapada e consolada a máis non poder. Pero o clásico de metidos ao río era moi acertado. Se cambiábamos o de río por mar, claro. Salva chamou histérico de todo. Nin se che ocorra comezar sen min. Si que se me ocorrera, sí, pero unha vez lle dixera a Sandra que o avisase, o máis normal era agardar. Se non, máis me valera estar calada. Eu agardábaos detrás dun edificio, non quería arriscarme a que pasase por ali alguén despistado e me comezase a facer preguntas. Non tardaron moito. Sandra estaba emocionada, como cando saímos da Caixa Universal, con esa vidilla que daba facer pequenas trasnadas. Salva viña todo equipado. Lembrara traer un traxe, agradecínllo sen efusividade. Estaba de saco frío. Subiron a lancha e volvimos cara a antiga rúa de San Andrés. Todo foi máis rápido desta vez. Sabíamos onde estaba cada cousa. Eles agarraron arriba e eu baixei sen dubidar, cara ao fondo, rápido, rápido. Levaba a tarxeta agarrada que non me sacaba nin diseccionándome con láser. Unha vez abaixo comecei a pasala por toda a parede. Non me quedou un anaco sen apalpar e aparentemente non pasaba nada. A decepción fíxome tomar as cousas con máis calma. Pensar mellor o que estaba facendo. A tarxeta posiblemente non era do mesmo sistema, co que tampouco a podía ir pasando tan a lixeira. A parede seguramente era moi sensible, pero tamén lle vería quedar o seu tempo. Levaba moito tempo sen que se lle achegase unha tarxeta e igual lle custaba arrancar. Así que volví a retomar a idea de Sandra e imaginei onde podería estar a porta. Calculei que de algún xeito abriría de fronte. Era como mellor quedaba, non virían os ricos a entrar por debaixo das escaleiras. Mirei para atrás e calculei o centro da escaleira, subín o teito, aínda que era obvio que ali non podía estar, porque ou non había gravidade ou moi altos eran os ricos, pero tampouco quería deixar un milímetro sen mirar. Fun baixando ata unha altura máis razoable, pero non pasaba nada. Despois fun andando cara á esquerda e mirando de abaixo arriba ata unha altura dun 1,90 m máis ou menos, pouco a pouco, a modiño. E acalmado o seu froito, ao primeiro non me decatei, foi unha luz azul que se confundiu cos pequenos destellos dos ollos dos peixes reflectindo a luz da lanterna. Pero volvín pasar. Non sei, igual un sexto sentido, ou o que fose, pero volvín pasala. Da segunda vez o destello foi máis intenso. Non pasou desapercibido, pero a porta non abría. Aínda que estaba claro que era ali, porque seguín un pouco máis adiante e non reaccionaba. Chamei a Salva e pedínlle opinión. El botou un suspiro de desesperación. Sandra por detrás dicía que nas pelis sempre había dúas chaves. Unha a que ten o banco e outra a que ten o cliente. Pois estamos apañados, dixo Salva de malas. Despois volví suspirar e díxome que o intentase un pouco máis no sitio ese, que igual é que ía algo lento por estar tanto tempo inactivo. Fíxome gracia que pensáramos o mesmo, vai a par de lurpias que estábamos feitas. E volví a intentar, estiven uns 20 minutos hasta que pensei que morría. O primeiro que notei foi unha vibración moi forte, falaba polo walkie con Salva e arriba non sentira nada, co que supoñía que non era ningún temblor. Despois volvín á idea cando o ruido foi tan ensordecedor que nin podía escoitar a Salva. Na parede non se notaba nada, pero polo menos había movemento. Pasados uns segundos, o ruido foi máis forte aínda, e comezou a vibrar a parede, non moito, como a un móvil máis ou menos. E por fin, abriuse o sésamo, e dentro, unha cámara espectacular, como a dos faraóns, intacta ata que a auga comezou a entrar e enturbiar aquela paz en conserva. Cando se abriu de todo, entrei, non sen medo, porque como lle dese por pecharse sen máis, de alí non me sacaba, nin non sei dicir quen. Pero o tesouro chamábame, e non me puiden resistir. Dentro había unha mesa como as da salita de arriba, impecable, só movida do seu sitio pola avalancha de auga. A cadeira quedara tamén atrapada igual que a de arriba. Despois, como me dixo Salva polo walkie, o gran, tanta mesa, tanta mesa. Nas paredes había montos de pequenas caixas con pequenas pechaduras, das que non tiña as pequenas chaves que as abrían. A un dos lados había un pequeno corredor que daba a outra estancia, un pouco máis pequena, e desde logo máis cutre. Ali, por fin, había unha cámara como as de toda a vida, ca súa roda tipo timón. A emoción non me deixaba falar, Salva berraba pensando que me volvera a dar un vaído, e eu non era quen de dicirlle que ao final o do tesouro era certo, que era certo, por Deus. Sí, era precipitarse demais. De momento, o único que podía constatar é que o sitio do tesouro existía. Non daba feita a patear para subir. Cando cheguei, saquei a mascarilla de oxíxeno e berraba como a tola. Abriuse! A cámara existe! Abriuse, abriuse! Salva e Sandra puxéronse a dar saltos de alegría e pedíronme que lle contase todo, todo e todo. A emoción embargábanos, que nos daba igual que non houvese pasta dentro. Aquel era un momento máxico. Despois dun boanaco de rir a fartar, de dar chimpos e de soñar que íamos facer con tantos cartos, cambié a bombona e Salva pasoume o paquete de explosivo. Doume moi a modo, con cara de medo.
Terei cuidado, dixen. Sandra mirouno, dicíndolle que non me agobiara, que non ia pasar nada. En realidad entendíao. Non sabíamos canto podían resistir os cementos, levaba moito trote. Igual de máis.